Agredir físicamente, empurrar no transcurso dunha discusión, obrigar a ter relacións sexuais sen apetecerlle a él ou a ela, insultar, humillar e facer calar a outra persoa en público ou en privado é maltrato. Os adolescentes teñeno claro, pero se falamos de dicirche como debes vestirte, comportarte, do control do móvil, da compañía, das túas amizades, nestes casos a claridade non é tal. Esta é a realidade que reflicte o programa Namorando, que se desenvolve en 4 institutos da cidade de Pontevedra coa participación de 345 alumnos. Pero hai un importante número de mozos e de mozas que creen que o amor o cambia todo, que creen que con amor se pode cambiar a xente e que ademais debe cambiar. E ademais, hai unha serie de estereotipos e de clichés aí que están sendo moi difíciles de derrubar, porque a sensación que nos queda despois de facer estes traballos é que o que estamos facendo por unha banda non lo están desfacendo por outra. Un programa moi ben valorado polos protagonistas do mesmo. Esta mañá puidemos falar con algúns alumnos que participaron neste Namorando, alumnos da ESO do IES Sánchez Cantón. Para mí foi ensinarnos a saber mañexar as situacións cando son difíciles e temos que darnos de conta xa que non é ningún xogo, temos que aprendelo. Gústame que estea antes, porque normalmente se dá no carto da ESO, e agora no segundo para que nos demos conta de antes e non estemos cegados por outras influencias. Pues todos los lunes en tutoría venía una psicóloga que nos hacíamos test y veíamos vídeos con ella que nos explicaba, ¿sabes? Para que en un futuro no nos comportemos mal con mujeres y que en un futuro veamos que todos somos iguales. Pues consistía en explicarnos lo que era la violencia de género, tipos y luego ejercicios y alguna película o alguna canción que nos puso que fueron moi divertidas. Pois darse conta de cal é unha reacción boa e mala e saber diferenciala, porque hai veces que a xente pois envolve tanto as cousas e dillo con tan bo corazón que non te das conta de que é mau o que te están a dicir. Saber que cando algo está mal, comunicarlo ás persoas e non quedarcho para ti, porque eso faite danos psicolóxicamente e ao final acabas deprimíndoche e podes chegar a casos moi extremos. O importante, segundo a concelleira de Igualdade e de Educación, é traballar moito fora do entorno escolar, xa que o sistema educativo garante e educa na igualdade. O problema, di, está no exterior. Conclusión, os mozos e as mozas adáptanse ao mundo porque teñen que sobrevivir e adáptanse desa maneira, admitindo e aceptando que esas formas de vida son as correctas, aínda que escoitaran ou se traballe con eles en outro sentido, nos resulta moi complicado avanzar porque, como digo, hai unha enorme maquinaria que está desfacendo todo o traballo que se fai por outra banda. E moitos estudantes quedaron coa lección ben aprendida grazas a este programa, un programa que lle abriu, se cadra, máis a mente no camiño da igualdade e o respeto. Eu xa sei diferencialo, xa sabía antes, pero hai cousas que si que deume conta, digo yo, pensei isto pensaba que era maltrato, pero é moi pequeno, non é verdadeiramente maltrato. Decirche o que levas posto, quédache ben, pero podrías levar isto máis tapado. Eu pensaba que era, a veces, hai partes moi extremas, pero que podía ser algo pequeno, que non ten nada que ver con maltrato, sí que te está controlando a forma de vestir. Ti tienes que expresarte, un modo de expresión. No, nosotros por lo que vimos también, por ejemplo, en casos como le llaman y el hombre tiene que ver quién le llama, que no la chica no puede tener amigos porque el hombre desconfía, eso no es de físico y también puede llegar a ser maltrato y otras cosas, y como insultos. Nos enseñaron diferentes tipos de ejemplos, de cosas que a lo mejor, pues, por ejemplo, un día hicimos una cosa de un cuento popular que era el cuento Blancanieves, y nos contaban que había machismo en todo ese tipo de cuentos, por lo de que la princesa siempre era débil y que, o sea,
el príncipe siempre era aquí y la iba a salvar, y no tiene por qué ser así siempre. Ahora ya se hacen diferentes tipos de cuentos y cosas así, que ya no siempre es la princesa la que está siempre en peligro y cosas así. Eu non consideraba maltrato o, por exemplo, deixar na palabra na boca ou, non sei, ou enfadarse por cousas que sean tontería, estar así picando, ou non sei, pero al final, cousa tras cousa, son pequenas cousas que al final van facendo que me maltrato e non me de conta e agora xa me entendo. Pois chamoume moito a atención algunhas cousas que eu pensaba que non eran machismo e cousas así, pero sí que son. O obxectivo de Namorando non é outro que os adolescentes reflexionen e vivan a repercusión que ten o amor romántico na súa visión das relacións de parella, axudarlles a criticar e rexeitar concepcións erradas que impiden que se desenvolvan como persoas completas, que perpetúan a procura da felicidade noutras persoas esquecendo as súas inquietudes, intereses e formas de ser e estar particulares.